escoitando Escadelos. Quero que saibas, quero que A saibas. xente que nos sigue en video podcast, vendo videoclip novo. Non é unha vida, é un bidón. Hai pulpo. Dani, guitarrista de Escadelos, moi boas. Moi boas. Que tal o videoclip? Quedou chulo, ¿no? Moi ben, sí, Hai sí, festa, sí. ¿eh? Moi contento, sí. Isto é un bidón, nunca mellor dito, ¿eh? Era o que queríamos. Sea nun garaxe, que ben. Nesas noites da igual que comer. Cotilleos e... Onde está grabado, Dani? Está grabado na casa dun dos integrantes do grupo, do Oh, trompetista. oh. Sí. Quero saber. Ten fincón tamén, Sí. Bidón e fincón, A verdade é que sí, está aí a horta xa medrando, xa se ve por detrás. Quero que saibas que... Máis alá do videoclip, quedándonos co son de Escadelos, que xa avanzaban aquí, son os gañadores de Onda Chicha, nese festival de Chichafés, parabéns, agora falamos das Gracias, sensacións e de todo, pero ese son eléctrico, Exacto. que non había nada grabado, polo que penso, polo que comentaces aquí, esa, bueno, comezou Escadelos dun xeito máis acústico e agora hai un salto hacia o eléctrico. Sí, así é, o tema de Bidón é a primeira presentación que temos como banda, en formato banda do grupo, nada, tiñamos moitísimas ganas de sacalo, porque, bueno, é algo que nos empezamos a traballar dende fai meses, dende fai pouco, a verdade, pero, claro, o noso prioridade sempre foi o directo, nós queríamos salir este verao a tocar e tal, pero despois chegou un punto que decíamos, hostia, pero claro, a xente que nos escoita, que nos ven ver, dice, pero isto non era o que escoitei, non? Claro. E bueno, era o momento de sacar un tema, entón así un pouco in extremis, empezamos a traballar no tema, no videoclip, moito traballo por detrás, e moi precipitado todo, pero bueno, moi contentos co resultado, verdad? Eu xa vos lo dixen que soabades moi ben tamén en acústico, pero ben é certo que os vosos directos eran outra cousa e ao final pois materializar tamén na proposta audiovisual que tedes nas redes, nas plataformas, que sexa un pouco o Escadelos actual. Exacto. Para aqueles que se perderon un pouco todo isto de Onda Chicha e demais, faime o primeiro párrafo da Wikipedia de Escadelos. Bueno, pois nada, Escadelos é unha banda do Carballiño, somos 6 músicos, como comentamos antes, comezou todo cun formato acústico, con 3 integrantes, pero todo foi medrando para este último ano, pois presentar un pouco que o formato banda, que contamos con unha sección de ventos, trompeta, trombón, guitarras eléctricas, baixo, batería. Bueno, intentamos facer... Son os cantos arriba, Sí, a verdade é que sí. Xa nos ten pasado que fomos tocar a algún sitio ahora durante estes meses, estuvo máis apretados que outra cosa. Bailar pegados. Pero bueno, non pasa nada, a verdade, que o divertido de tocar e onde nos chamen nos intentamos ir. Ska, pop, rock, sí, que ao final... mistura. Sí, ao final cando nos comentan que estilo tocades, pois non nos casamos con ningún estilo, sí que os sonidos son un pouco o que veñen sendo dentro deses estilos, pero bueno, non sei, Escadelos pois ao final ten o seu rollo e o que nos gusta a nós, e o que sale, e bueno, así o sacamos. Escadelo, que teñen un son moi fresco, estiveron participando nunha das 7 convocatorias do Onda Chicha, e finalmente na Sala Capitol, un acto que tiven a sorte de presentar, con Fuego Lolita, Concertazo, Why Not, imprescindibles tamén na escena musical emerxente galega, pero só poido gañar un e foi Escadelos. Sí. Como vivistedes todo o proceso de Onda Chicha, o gañar ter ese recoñecemento? Bueno, a ver, nós a verdade, cando nos anotamos, pois vímoslo como unha boa oportunidade tamén para podernos dar a coñecer. Bueno, todos os pasos que tuvemos que dar ata chegar ao final, pois para nós xa foron recompensa de sobra. Xa viñamos contigo aquí a Radio Líder, a verdade é que, bueno, vir a Santiago, facer unha entrevista xa era moito. Despois, cando dixeron tocar na Capitol, bueno, xa dábamos como, bueno, xa está, xa conseguimos o que queríamos, que era ir tocar na Capitol, porque, bueno, as bandas que nós normalmente solemos estar do outro lado do escenario, vendo bandas na Capitol, que unha das mellores salas que daqui de Galicia. Unha salaza, Sí, a verdade é que sí, pasámoslo moi ben, a xente tratounos moi ben, tanto da organización, da sala, técnicos, todo, foi unha experiencia moi boa. E bueno, ao final, pois, dar a guinda final do pastel, que foi conseguir gañar, tamén, como decías tú, contra dúas bandas emerxentes que eran moi boas e que fixeron un moi bo directo. Seguramente non tuveste fácil a votación, pero bueno, tuvemos a sorte de gañar e moi contentos polo resultado. Temos aquí o vídeo do momento, hemos escoitado, veña. E velo. A banda gañadora deste concurso
de grupos e bandas emerxentes de Galicia, organizado por Chicha Lover, segundo aniversario, onde colaboran un sinfín de entidades, empresas, entre elas Radio Dir Santiago e Venga! Escadero! Qué bonito, ¿no? Hombre. Recordalo. Moita emoción, a verdad. Non me acordo. Escadelo. Exacto. Metín aí esa pausa dramática. Alguén do público decía, venga. Dalle, non faras esperar máis. Bueno, por certo, tamén a imaxe, esta imaxe que compartíamos nas nosas redes de fusividade, de alegría. Aí estás na parte esquerda, Dani, o resto de integrantes con ese trofeo de Onda Chicha. E, bueno, capítulo de actuacións que? Porque vexo que estades tamén de aquí para lá, Sí, non, a verdade é que, bueno, era o noso obxectivo, non sei se foi por X ou por Y, foise correndo a voz ou tal, que ao final, pois, nos están chamando para ir tocar algúns sitios. Ainda temos algúns por confirmar, que ojalá se den, están ali un pouco pensando se sí ou se non, pero, bueno, na noso Instagram podes ver todas as datas que xa temos confirmadas, que, como dis tú, pois, son da bondo, estamos moi contentos. E con este bidón que é o primeiro dunha nova etapa, aunque a etapa xa está desvivindo nos directos e demais, pero sí que é unha etapa de son de Escadelos, como empezar como empezar de novo. Sí, a verdade é que sí, un sonido diferente, era un pouco coller os temas que xa había, que a maioría son, por exemplo, un bidón é o digamos, o primeiro tema, bueno, temos outro máis que tamén sacamos no directo, composto por nós en formato banda directamente. Os outros temas pois xa estaban compostos no formato acústico, inda que lle tuvemos que dar outra volta enteira, porque claro, para meter todo o que quixemos meter no tema, pois casi era unha cousa completamente distinta. Esto todo yo me lo guiso e me lo como, ¿no? Ou como? Ou sí, hai que tirar de... A verdade é que nós sí, empezamos nós facendo todo como poidemos, como sabemos, bueno, sei que na nosa preocupación xa dende fai un tempo está a intentar, pois non sei, atopar alguén que nos poida botar unha mao, tanto produtores como... O vídeo está moi chulo, Sí, o vídeo está genial. Fixo unha colega nosa de Lido Carballiño que ten un estudio de grabación, fai fotografía e tamén, pois, ahora deuse para facer o do vídeo, animouse para facer o videoclip e o resultado está moi ben, todo feito na casa. Sodes divertidos, facedes as cousas ben, conectades moito co público. Sí, a verdade é que eso era dende o minuto 1. Sí, eso era algo que tiñamos moi en mente, tanto no directo, pois que a xente se poidera animar dende o principio. Nós temos unha anécdota boa nese aspecto, porque fomos tocar a Talangreira, a Moaña, que é un sitio no que tamén nos trataron xenial, e pasámoslo moi ben e tal, pero o Conci, cando estamos ali, pois había un par de meses que estaban cenando, e así dixemos, bueno, se conseguimos levantar a xente que está cenando, pois xa eu creo que conseguimos levantar calquera público, e ao final conseguímoslo, a xente animouse. Cuidado. Sí, moi ben. Entón, nese aspecto dixemos, bueno, pois o que queríamos, pois supoño que logramos. Porque son temas propios, sí. O sea, falades de agora, non sei se tedes alguna temática en concreto ou de que vos gusta aproveitar a música e a cultura para reivindicar, pero conectar co público con temas propios ten doble dificultade. Sí, bueno, supoño que sí, a verdade, porque, bueno, hoxe en día que sí que vemos que está moi en auge a contratación de bandas tributo e tal, que están moi ben, todos o pasamos moi ben coas bandas tributo, sí que deixa un pouco o panorama un pouco máis complicado as bandas emerxentes que intentan, pois, falar do seu... Temas propios, e que, claro, é que conectan co público. Cando vexades un cartel, Escadelos, en tal sitio, en tal esquina, en tal sala, en tal praia, acudide, porque merece moito a pena. Hombre, o sea, moitas gracias. O paso por Onda Chicha foi un descubrimento tamén para min e para moita xente, para os membros do xurado, pero penso que foi o principio de algo que de momento non ten teito, que creo que é o bonito. Notades que tedes camiño por percorrer? Sí, a verdade é que sí, vemos que as cousas van avanzando e bueno, nos queremos ir paso a paso, ir facendo o noso. Ahora sí que estamos no proceso de xirar, de intentar tocar, aproveitar o verán, non? Que é cando a xente está animada a ver os conciertos e tal. E despois, pois nada, ainda temos o paso polo estudio Garaxeland, que a recoller ese premio, a gravar ese EP. Que o premio? Ainda non pasaste de entón? Ainda non, creo que temos, claro, creo que temos pensado un pouco para tal, a ver se bueno, sendo optimistas para o Nadal e tal, poder sacar o EP.
empezar a presentalo e tal, e despois tamén estar a punto para que cando a xente empece a organizar os seus festivais, as súas cousas do verán, pois que poidan contar con nós. A que cantades? Que reivindica Escadelos coa súa música? A Se nós... é unha reivindicación, máis alá de No, pasalo ben, sempre. Nós ao final cantamos sobre a vida, sobre a vivencia, sobre pasalo ben, como dis tú, e despois tamén nos gusta moito reivindicar sobre o galego, sobre o que é o noso, o idioma, e deso é algo que estamos moi orgullosos, a verdade, de poder cantar no idioma. Pasastedes por aquí toda a banda, o motivo de Onda Chicha, eso é primordial. A nosa cultura, o galego, reivindicalo, estamos vivindo un boom maravilloso, sí. Afortunadamente maravilloso, que tampouco moito tempo atrás non era tal, e parece que agora o galego suma. Sempre sumou, pero agora xa con todas as da lei. Sí. Eso parte tamén dos propios artistas. Sí. Reivindicalo vos en primeira persoa, moitas veces quitar eses clichés de por que non lo haces en castellano, porque chegas a máis xente, porque un en Logroño pode entenderte. Sí, a verdade é que isto dentro da música, de reivindicar o idioma, de reivindicar o noso, é algo que... tempo, o castelán gañaba o pulso galego tamén no cultural. A verdade é que nós somos quizá os últimos que se suman a tendencia que gracias a xente que veu de antes, pois que nos abriron moito camiño, que se atreveron, que loitaron polo noso. Lembrome de grupos como Daqui da Ría, por exemplo, que levan 20 anos tocando. Ruxe, Daqui da Ría, por exemplo. Sí, e despois sí que vemos que tuveron a pegada xa non só a nivel Galicia, senón que a nivel nacional pois tocan por todo o país. Vemos grupos como xa non só en Galicia, senón grupos como Berri Charrac no País Vasco. Temos a Zoo en Valencia, reivindican o seu idioma, nunca foi unha fronteira, ou foron fronteiras que eles superon derribar. Importante tamén, esa parte importante. Valentía. Ainda que agora digamos, bueno, que guai, que chulo, hai un traballo aí moitas veces na sombra, moitas veces de pouco gusto, máis disgusto, pero que ao final converteuse nunha realidade cultural, social, artística, onde o galego emerxe, cousa que está moi ben. Porque con galego se pode decir de todo, non? Sí, eu penso que sí, non hai problema. A xente está aberta a escoitalo, a entendelo, a disfrutalo. Outro día lle facía unha pregunta, non sei moi ben a quen. Sodes conscientes de que utilizades algunha moletilla, algunha palabra así en todas as cancións? Isto que dis, joder, pois mira... Pois agora que o dis non me dou conta. Quizá o noso letrista, que é Darío, tamén cantante, pois el igual deuse conta de que utiliza algunha palabra de máis, pero non... Botadelle unha ollada porque moitas veces vos sorprende. Pois pode ser. De maneira natural, ás veces. Fixareime a próxima vez. De maneira natural. No videoclip... Bueno, aquí, mira, vou poñer... Espera, que isto non se poñe moitas veces esta letra, non? Figurante, que tamén é importante dentro dos videoclips. Xente que bota unha man, porque xuntacemos un montón de xente aí, Sí, bueno, gracias a amigos e tal, que fomos tirando, que necesitábamos xente, porque nós queríamos un pouco representar o que pa nós é ter un bidón, non? Que compartilo coa nosa xente, con nosos amigos, disfrutar, pois, do tempo libre. O sea, un bidón non é que te toquen 7,5 millóns, no, eso, 15 na lotería. Eso de menos, ao final. O que ten familia, ten sueldo amigos, pois ten... Exacto, eso non era o que queríamos ter, senón pasar tempo cos amigos, tempo de gusto, non sei. Que é o que votamos en menos na pandemia. Sí, a verdade é que sí. Ninguén votou de menos moitas cousas, simplemente un café, unha cervexa cun amigo. Sí, esas son solo fai falta... Eso é o bidón, realmente, ter saúde. Exacto. Eso que queríamos transmitir tamén. Sendo do Carballiño... Non podía faltar, claro. Ademais foi o día de feira, coincidiu coa grabación do videoclip. Metímolo un pouco in extremis. Vou dar para atrás. Sí, coincide. Sí. Mira, aí ven. Oh. Cuidado, joder, que estades dando fame. Aí temos comer, Temos por aí a Javi, o noso pulpeiro de confianza. Que rico. Bueno, tamén é un pouco patria chica, non? O sea, que sodes do Carballiño, por moi remanido que este o concello asociado ao pulpo... A verdade é que, bueno, o que comentamos antes, todo é un pouco in extremis, só había un día para gravar o videoclip, que era este día, e coincidiu a feira no Carballiño, e ala fomos. E con sol, que se chega a coincidir chuvia... Tamén. Bidón con chuvia. Bueno, pois bidón con chuvia.
Que tedes por diante? Que podes avanzar de concertos así que pasan por a tua Pois mente? estaremos o día 24 de xullo en Allariz, se non me equivoco, que o día da Patria, que fan unha boa festa tal, e o Concello de Allariz pois contou con nós. Cuidado con Allariz, que pobo chulo, Moi chulo, a verdade. Fun hai pouco, a verdade que sí, porque... Aparte ten unha mocidade que se dá Sí, moito este sí, tipo de sí, música, sí, que sí. lle vai gustar o rollo, temos moitas ganas de ir pasalo ben. Vai ser Ojalá. conciertazo, 24 en Allariz. Sí, Que sí. máis? Tes algo máis a vista? Xa tocamos este fin de semana, vemos de tocar no Armadiña Rock, fixemos onte a sesión Bermú tamén, moi contentos, a verdade, co organización, co público, a ver, que a verdade é que quedámonos un pouco sen palabras, porque ao ver que a xente estaba bailando sola unha da tarde en Conbarro, casi non creíamos. Esta fin de semana, que caían os paxaros. Exacto, sí, foi unha cousa loca, e tamén a organización do Armadiña foi unha experiencia increíble, porque, bueno, Diego, mandolle un saludo dende aquí, tratounos genial, sempre recibiunos, tiñamos de todo o que queríamos e todo o que necesitábamos. Son primeiras veces? Estes sitios que estás dicindo é Esto- Escadelos por primeira vez? Por primeira vez, ¿Sí? exacto. Sí. Qué bueno. E nada, pois esperamos estar á altura, nos pasámoslo moi ben, a xente creo que pasou ben e bueno, foi unha boa experiencia. Despois o día 15 de agosto tamén tocaremos no Carballiño nun ciclo de música que fan, que é feito como feito na casa, moitos grupos locais e tal tocan nunha zona chula que é aí onde a Veracruz, que é o templo que temos ali, unha zona moi bonita que anima moito a xente a que veña. E bueno, estamos pendientes aí de que salgan algunhas cousiñas que van saíndo, Exacto. que seguramente van sair, porque Escadelos está de moda dentro do contexto. E que? Postos a soñar? Que? Postos a 6.000 soñar. persoas como de Rapas en Sar, Eso vale moito soñar. algún pero- festival, ¿no? A nos sempre o que Encher tuvemos Capitol, que? Nos sempre o soño que tiñamos todos estes festivais que hai por Galicia adiante, nos que nos Pisalos, ¿no? Estar. Exacto, acompañarnos das bandas que para nós son referencia e bueno, anos atrás estábamos no camping disfrutando do festi, pois outros anos pois poder estar encima do escenario pois facer disfrutar tamén a xente. Algún festi en concreto? Algún hai, seguro. A noso festi por referencia que supoño para todo o mundo que toca o noso estilo de música é o Revenidas, é o festi que máis queremos ir e bueno, algún ano, ojalá. Non o dudedes. Ojalá. Non o dudedes que ides estar nese festi. É un pouco o referente, sí? Sí, eu Sí? penso que sí, para nós sí, Revenidas. sobre todo polos artistas que veñen, este ano ainda acaban de facer o último avance do cartel e traen a Lagosa Sorda, que para nós tamén un grupo moi de referencia, un grupo de moitos anos atrás, e bueno, con moitas bandas, vai de Rapas, vai a Fillas de Casandra, vai Rebelión de Inframundo, bueno. Revenidas, ide facendo sitio, que, Ojalá. que Escadelos tenga calidade máis que suficiente, a conexión co público. Esta é unha percepción que teño eu, a verdade é que queda moitísimo. Escadelos vai soar moito no contexto galego, se ben está soando, queda moito por diante, que non o dubidedes, sempre cos pés Moitas no chan. gracias. Sí. Un saúdo para os teus compis, que cada un está na súa parte da terra hoxe. Exacto, sí. Lanzaron aquí a Dani. Dani, tes que ir pali, o guitarrista da... E aquí estou encantado. Da banda. Quedamos en tempo, nada, ímonos quedar con ese bidón, o novo videoclip, novo tema de Escadelos, xa con ese son eléctrico do que aventuraban a decir aquí no Paso por Onda Chicha que estaban en proceso de cambiar, sobre todo os directos. Graciñas, Dani, algo máis? Nada. Aproveita, aproveita, Pois nada, moitas gracias por invitarnos, bueno, que se cumpla o que tú dis, porque, bueno, son moi boas expectativas. Viredes a contalo aquí, cando ocurra. Ojalá. Veña. Graciñas, Dani. Gracias. Escadelos. Frear nun garaxe que ven. Nesas noites da igual que comer cotilleos e birras